Hola, ¿qué tal? ¿Cómo vamos? Bueno, yo soy Quique, de Foro Correo Bento, soy Tatania Soria, fichemos, colaboramos en este proyecto do Concello de Poio, Vivencias de Muller, para recoñecer as biografías de cinco mulleres, unha por cada parroquia do noso concello, para coñecer a súa vida, de como viviron, do ben que viviron e de como axudaron a xente. Como tiveron esa existencia que fixeron que todos vivamos moito mellor. E agora, hoxe imos falar dunha que está recoñecida pola parroquia de San Salvador, que se chama María del Carmen. María del Carmen é unha artista. Desde moi pequena quería ser modista. As modistas que están todo o día facendo. Coñen a agulla, collen o fío, e que fan? Un vestido. Ela soñaba con ser modista. Ir a xente, que a xente se atope mellor cos seus vestimentas. Aprendeu a ser modista e con 16 anos, ollo, con 16 años, xa tiña que era unha especialista e unha máquina, unha fábrica que tiña unha máquina que facía 6 en 6 ao día. Fixademo, muller, que rápido facía todo, que ben facía todo. Tambén contaba que pasaba moi ben na escola. Logo vou contar outra cousa. Cando ela traballaba nesa Están facendo seis ao día. Nun día, ollo, 14 de febreiro, día 2, namorados e namoradas, ollo, martes de Entroido. Eu tamén, ollo, eu levo tamén esta camisa moi de Entroido, ollo, tamén, xa de que elegancia. Pois ela coñece ali o seu namorado. É que con mi, ollo, fíjese un ao outro, e ela namorado xa un do outro. E como lle facía o corazón? Comezan a sair xuntos. Teñen un proxecto que é un espazo para dar de comer ben a xente. E ela que era modista, deixa tamén o tempo para ser cociñeira. Fin de contas, son cousas ca arte. Uns ca agulla, outros ca as potas, as culleres. Convértese nunha cociñeira excepcional. Facendo, por exemplo, unhas empanadillas que están boísimas. Tendo, por exemplo, unha empadena de cocido que é unha maravilla. Ali en Casa Pepe le desenvolve a súa arte, mira, máis artística, tamén na cociña. E sen descuidar axudar a xente. Sen descuidar axudar os veciños e veciñas. Sen descuidar a súa familia. Sen descuidar a ser feliz. E facéndonos a toda a vida feliz. Ela, cando remataba o tempo, estaba de traballar en Casa Pepe, ainda tiña tempo para que para todo o que máis gustaba de modista. E que facía? Tamén boas. Xa dixen que iba de Entroido, me vou medio chafalleiro, pero ela facía uns traxes de Entroido que eran unha maravilla. Gañaba premios aí polo mundo, facendo traxes, eu pensei, fixo un traxe de geisha, fixo outro traxe de pirata, fixo traxes, bueno, unha chea de traxes, unha maravilla que facía aquí María del Carmen. E ten tempo tamén, porque aparte dos traxes, aparte da cociña, aparte de estar super enamorada e de cuidar a súa familia, ten tempo, por exemplo, para facer puzzles. Eu que sei, fará un puzzle de 20.000 pezas aí toda a vida. É unha muller moi lista, que está un para un minuto, está sempre a traballar, a facer cousas. Está ali cos puzzles, colocando en as pezas perfectamente, e cuidando dos seus cans. Ten dous cans hermosísimos, Kai e Bimba, cóidaos moito. Tiñades, por exemplo, un pau, van correndo os paus, veñen aquí o pau, cóidaos moito, lavaos moito, cuida moi ben. Pero sempre, non para un minuto de traballar, pero sempre axudando o resto. En estes tempos, por exemplo, que estamos neste, que temos que estar todos e todas na casa, recordade, non? Con esta situación que temos, este coronavirus, ela que modista, sabe facer cousas. Sabedes a que se adicou? Queres que vos lo diga? Sí ou non? Sí ou non? Bueno, vou non dicir. Pois a facer, collendo a tea, pois para facer máscaras. Para que? Para que non nos contaxiemos. Para taparnos ben as mascarillas. Vainas, ela. E regalallas os traballadores e traballadoras do Concello de Poio. Para axudar. Fixádevos que muller, María de Carmen.
unha artista, unha cociñeira que axuda a xente. E por isto é unha deste ano 2020 é recoñecida polo premio Vivencias de Muller. Esta é a muller da parroquia de San Salvador. Un bico enorme a María del Carmen e a toda a xente. Bicos.